Aquí estamos de novo, señoras e señores, nesta segunda parte, os Troveiros de Compostela, recapitulando, sobre todo, sempre o digo, para a audiencia que non nos viu durante a primeira parte, que se incorporou en este momento á sintonía de Correo Televisión, programa Troveiros de Compostela, decirlles que hoxe o noso convidado é Xosé Lois Foxo. Ele é o director da Real Banda de Gaitas de Ourense, a banda de gaites máis laureada, que visitou países pero de todo o mundo. Xosé Lois, por exemplo, que países visitáchedes? Pois desde Australia, Xapón, Corea, China, Indonesia, eso do lado de Estados, Asia. Nueva York. Sí, eso desde logo, toda Europa. Ahora, Cando desfilastes. no mes de agosto imos visitar Austria, Carai. tamén a República Checa. Hombre, dos grandes espacios de la música. Seguimos ca nosa marcha. Carai. É unha banda dunha zona impresionante, de verdad que sí, laureada, e logo ademais sempre o digo, non me cansarei de dicilo, con esa disciplina que se lle imparte aos alumnos, é totalmente unha canteira, unha auténtica escola de profesionais, pero ademais donde se cultiva a urbanidade, a cortesía, a delicadeza, a disciplina, profesor, que falta fai que a veces en un grupo como este, se non hai disciplina. É que a disciplina é a base da civilización e do progreso. Entonces, agora, cando todo brilla por excesiva pouca disciplina, eu creo que é importante nalgúns sectores, como nos sectores artísticos. A min, eu cando vexo unha banda de música desfilar, que teño moito respeto, pero cada un vai ao seu aire, é justamente, creo que o que non se debe facer. Digamos, un grupo artístico, o primeiro paso é a disciplina. Cando entra un director de orquesta moi fermoso, cando entra no escenario, que os músicos os saluden, que manteñan ese ritual. Pois ese ritual, esas formas, é o que nós pretendemos manter a través da Real Banda de Gaita. Na primeira parte, señoras e señores, xa falamos de o gaiteiro de Ventosela, que foi coetáneo de Rosalía de Castro, un home que naceu no ano 1847 e morreu no ano 1912, Xoán Miguel Míguez González. Escoitamos xa unha peza que foi recopilada precisamente polo profesor Xosé Lois Foxo, pero prometimos que na segunda parte escoitaríamos outra peza. Queres, por favor, presentarnos a mesma? Pois tamén como complemento, digamos, a lírica deste país. Galicia é un país eminentemente lírico, non se entende sin as tradicións musicais, sin a lingua, sin a música. Entonces, digamos, Terra de Montes é unha zona extraordinariamente rica nestas tradicións. Se o gaiteiro de Ventosela foi o mellor gaiteiro da súa época, dos anos 1920, sobre todo, 1928, cando gravaron un traballo único discográfico. Pero, digamos, nesa Terra de Montes floreceron os cantores, floreceron os gaiteiros, como os de Ventosela, e hoxe que traemos aquí tamén é unha gran novidade, que é este traballo que recolle as músicas da canteira maior de Galicia, que é Manuela de Barro de Arén, Manuela Cortizo Medal. Entón, esta muller que ten 82 anos, é esa voz que conserva esa auténtica troveira, que conserva a lírica medieval con romances, cantares de festa. Sabedes que as cantareiras son as que facían as festas cando non había gaiteiros, entonces formaban eses conxuntos. Pois Manuela Cortizo Medal é esa cantareira maior de Galicia, que hoxe traemos aquí como primicia, que recollemos nun libro que ainda non presentamos, con un DVD, un CD, con transcripcións musicais e fotografías inéditas da Terra de Montes. Ese é o que traemos con novidade, e me gustaría, pois, escoitar esa voz tan fermosa que ten a canteira maior de Galicia, que é Manuela Cortizo Medal, que transmite ese sabor da música popular, ese sabor que non é a rianxeira, que é máis vello que a rianxeira. Con 82 anos. Sí, con 82 anos, pero mantén esa tradición, digamos, as súas músicas teñen centos de anos. E esa é a novedade que nos, desde a Escola de Gaita da Diputación de Ourense, buscamos cada día ese sabor ao pasado,
para mantelo vivo no presente. E se va a escuchar agora, non? Sí, sí, vou a escoitar así, pois, Javier, realización, adiante. Yo lugar de Vilariño cerrase cunha cancela, pésame dunha rapaza que me queda dentro dela. Que me queda dentro dela, ay, ala, ala, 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 ay, ala, ala. Y algún día fuches miña, ahora veño te ver, que che quero preguntar, se me volves a querer, se me volves a querer, ay, ala, ala, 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 ay, ala, ala. Qué bonito, termina Bueno, aquí, ¿no? aquí está. Aquí para que miren ustedes esta gran joya de la que acaba de hablar nuestro querido amigo Xosé Lois Foxo. Aquí está el libro Cantareira de Barro de Arén, Manuela Cortizo Medal, con esta foto impresionante que pon de manifesto a gran riqueza deste folclore de centos de anos que hoxe aquí tuvemos a oportunidade de escoitar a esta cantareira de Barro de Arén, Manuela Cortizo Medal, con esta foto, creo que se viu xa, ¿no? Sí, estamos un primer plano, efectivamente, sí, Javier, la están con esa enfocando música en este momento. maravillosa. Sí. Hai que dicir que a señora Manuela é a profesora destas novas agrupacións de cantareiras, de pandareteiras, e nesta fotografía pois amosa no concerto, digamos, do 25 aniversario da Real Banda de Gaitas, que ela nos acompañou no Teatro Principal de Ourense o ano pasado. Entón, tamén hai que destacar esa labor didáctica que teñen as nosas cantareiras maiores, como a señora Manuela, que é unha das moitas que hai desde o Berzo hasta Fisterra, porque Galicia foi unha zona importantísima de Europa en manter estas tradicións populares e esa lírica, porque xa dicía o pai Sarmiento en 1600 que as cantareiras de Galicia compoñían os seus tonos sin saber música, e a señora Manuela pois é esa figura, é ese símbolo, ese paradigma dos centos e centos de mulleres galegas que mantuveron a nosa cultura. E algún día habrá que lles facer de adicarlles a letras galegas a cantareiras como a señora Manuela. Eu creo que é moi oportuno. Ti falaches de algo que eu creo que hai que subrayar nestos momentos en España. Ti diciches que sin disciplina non hai civilización. E teis toda a razón. E xustamente nestos momentos en que estamos vivindo unha crisis en España hai que ter en conta a varias referencias. Norbert Elias, da Escola de Frankfurt, donde en proceso de civilización, nesta obra tan importante, dice como a disciplina é a que permite domeñar os sentidos para facernos cultos e civilizados. Despois ou antes de Norbert Elias, outro dos grandes, como foi Max Weber, decía que a ética da responsabilidade se basa nesa disciplina. E por último, o Jan Jonás fala do principio de responsabilidade no campo do traballo, no campo da natureza e tamén no campo do canto e da música, e dai que o que ti dixeses, o que acabas de dicir, seña tan importante e o poidamos escoitar no caso desta gran cantareira de Ventosela ou no caso do gaiteiro de Manuela Cortizo, no caso do gaiteiro de Ventosela, que son dunha época que nós, de alguna maneira, somos deudores desa época, a túa e a miña, en que a cultura do traballo, do esforzo, da responsabilidade, da disciplina, era o que nos permitía ser boas persoas e facer país. Isto hai que telo en conta en Galicia e en España. Non hai que queixarse de Merkel. Alemania
tomou medidas duras para ter hoy a economía que ten. Austria, donde vai ir esta gran banda, tomou medidas duras, Suecia igual. Non se pode vivir do conto. Hai que traballar no campo do folclore, no campo da música, no campo das grandes tradicións galegas, como fai Foxo, e hai que traballar no resto dos campos. E se non é así, se non hai esa disciplina, esa responsabilidade, esa humildade, esa honradez, non se vai a ningunha parte. E como hemos falado do pasado, cas cantigas, desta maneira de que nos trai hoxe aquí Foxo, el canto y la poesía adornan el aire y nuestros corazones. Y del pasado yo quiero ahora hablar del futuro. El futuro que es tan incierto como el pasado. Ya veo que están mirando para mí. Sí, con esta chaqueta. ¿Ven esta chaqueta y esta camisa? De otro gran gallego, pues Florentino Cacheda. Es la gran moda que se acaba de presentar en Florencia para la primavera del año que viene. ¿Quién ha sido? Otro gallego. Florentino Cacheda. De Lalín. De Lalín. Yo hoy traigo aquí esta moda que se ha presentado. Fíjense en los botones, que es una maravilla, camisa, todo, pantalón. Pero tienes que devolverlo... No, esto se lo he comprado para mí. Pero ojo, él me ha cedido como que ni siquiera lo sabían allí en su empresa de que yo hoy iba a lucir esto. ¡Qué pincel! Mira. ¿Qué Sobre pincel? el tiempo que yo soy gravita, la carga del pasado es infinita y con Florentino Cacheda el tiempo se hace más asumible. E con a gran música da banda Real Banda de Ourense pero tamén. ¿quién tiene la oportunidad de adelantarse al futuro? Solo Harry Potter y yo, de la mano de Florentino Cacheda. Es que la moda, como decía Walter Benjamin, es un gran salto del tigre hacia el futuro. ¿Qué descuento te hace Florentino por llevar las prendas de él y lucirlas en televisión? Pues el 50% del valor real. Bueno, a ver si dímelo a mí también, Concho, yo también. No, pero es que yo... Oye, que eres muy solo me lo tú. puede hacer a mí porque es una excepción. No. ¿Y los demás qué? Pero es que yo soy un representante artístico, los demás no sé. Claro, es que él ahora forma parte del elenco de Florentino para lucir por el mundo con esa presencia poética. Y esta semana se va a Rusia y yo no pude ir porque no tengo tiempo. Un gran producto gallego, como hemos dicho, y hay que saber venderlos con la máxima calidad. En el terreno de la moda y en el terreno de la música. Galicia, estamos hablando de grandes emprendedores. ¿Qué es lo que necesita Galicia para salir de la crisis? Galicia necesita emprendedores y gente que no solamente diga esto nos estamos muriendo. Claro, que no nos digan es que no hay dinero. No puede ser, hay que reflexionar. No es solo salir a la calle a manifestarse, que cada uno que haga lo que quiera. Pero estamos en un momento muy delicado donde cada uno tiene que empezar a pensar y a decir... Aportar su grano de arena. Es muy fácil salir y echar a las masas a la calle, por supuesto que es muy fácil, pero cuidado con todo eso que nos puede crear un tsunami y un vendaval donde después al final decimos tarde piache, meu rei. Pero de todas formas, señoras y señores, eu aparte de corroborar lo que está diciendo el profesor Mari Solera, tengo que decir algo que vosotros no sabéis, vostedes tampouco, señoras e señores, a grandeza de Florentino Cacheda. Impresionante. Cando estivo aquí connosco, eu non coñecía a Florentino, coñecino o día que estivo aquí de convidado, e faleille de que, bueno, que eu presidía a Fundación Amigos de Galicia, que se había algunha posibilidade, algunha prenda, bueno, pois que a veces que non sale para o mercado, que ten unha pequena tara ou que ten algo, se non la podía enviar, e inmediatamente, pero aos 15 días... xa tiñamos, señores, xa tiñamos nas nosas naves en Vila García, tiñamos moita roupa de Florentino Cacheda. Pois moi ben. E, ollo, incluso sin tara ningunha, dixo non, a xente pobre, a xente que non pode comprar, mercar unha chaqueta, tamén ten dereito a lucir a miña moda en perfecto estado. Por eso, Florentino, xa sei que non che gusta que o diga, porque me pediches máximo silencio, pero non podo ocultalo por máis tempo, que Dios te bendiga, de verdad que sí.
Seguimos, é a grandeza das persoas, así triunfan. Bueno, estamos, señoras e señores, con Xosé Lois Foxo, director da Real Banda de Gaitas de Ourense. Estamos falando precisamente destes músicos, este amigo Xan Míguez González. Estás innovando continuamente, estás traballando. Que tes porque ti non paras, que é o que tes aparte xa desto? Porque eu xa sei que estás, bueno, preparando o viaxe de Austria, pero aparte desto, en que estás ti mergullado? Bueno, como ti sabes, eu son do Caurel. Cando salín do Caurel estudiar ao seminario de Lugo era unha vergonza ser do Caurel porque era a terra de lobos, non había carreteras, tiñamos que andar como 2 horas para coller o coche de línea. Entón, agora o Caurel puxos en valor. E o día 5 de agosto... O filandón. Celebramos o filandón. Temos que ir un día. Eu xa estive. Estades invitados. Eu xa estiven, A ver se nos animan, pasa que queda máis lonxe, me entendes? Queda lonxe. Un pouco lonxe, pero hoxe está todo cerca. Hoxe está todo cerca, hombre. Hoxe nunha hora se chega a calquer lado. Pero contalle aos meus compañeiros e a audiencia como é ese evento festivo. Pois a miña vocación e a miña profesión é a búsqueda de música como esta que hoxe presentamos aquí da cantareira de Barro de Arén. No Caurel eu recollín en torno a 1000 melodías, bellas melodías, 1000 melodías, romances. El naceu ali, romances de cego. Hai que traballar para recoller 1000. Incluso lle fixemos unha estatua a unha cantareira, a boa do filandón, a dona Elvira Touzón Quiroga, Santa Eufemia. Nesa filosofía, con esa filosofía de poñer en valor esas bellas tradicións do Caurel, facemos este evento que se fai na Ferraría, que é o edificio civil máis importante do século XVIII de Galicia, con 14 arcadas románicas. Entón, ese filandón, o día 5 de agosto, pois, recolle eses cantores da serra do Caurel, brindeiros de boda, cantareiras, tocadores de instrumentos varios, e tamén da zona do Berzo, que é galego falante, de tal maneira que esa música do pasado pois recobra vida nun escenario no filandón. Luís foi un excepcional invitado, colaborador, e agora pois invito a toda a xente. E homenaxeado, ademais, por certo, que lle entregamos a Tésera de Hospitalidade, que é un documento do século I. Digamos, é unha placa, sabedes que cando ainda non existía o dereito romano, sí que se facían esas Téseras de Hospitalidade, que era un pacto en bronce entre os caurelaos e os invasores. É unha pedra parecida na que Deus lle esculpeu os 10 mandamentos a Moisés. É unha pedra moi bonita, enmarcada, moi ben. Representa un aspecto simbólico e alegórico moi bonito. Esa pedra, ese bronce, entregamos ese día ao presidente da Casa Galicia de Nova York, que vai estar ca banda de gaitas, de tal maneira que... Eso este ano? Este ano, sí. Cada ano lle entregan a un... Procuramos honrar a xente que fai cousas polo país, como no caso de Luís Rial, que para nós foi un honor, e aínda hoxe me pregunta, cada ano dice, Luís Rial non ven, de tal maneira que ten admiradores por todos os lados. E iso, pois, o filandón procura tamén honrar, non somente a... digamos, poñer en valor as nosas bellas músicas, son tamén a persoas que siguen traballando a brazo partido, como no caso de Luís Rial e outra xente como a Casa de Galicia de Nova York. O ano pasado dedicouse tamén aos emigrantes galegos en Barcelona, que este ano xa me chamaba onte o presidente do Centro Galego, que van estar con, polo menos con 150 persoas que veñen a adrede de Barcelona, o filandón, digamos que cada vez este evento, que foi declarado de interés turístico, ten máis interés, para min é unha honra que a xente veña ao Caurel, cando, como decía antes, marchamos de allí, que era terra de lobos, porque non había, se dicía, era unha vergonza ser do Caurel. Hoxe presumimos de ter unha terra fermosísima, de ter os outros maiores de Galicia, de ter os ríos máis fermosos do mundo, e ter tamén a mellor música da terra. Sí. Falaches
a hora de ese románico, de esa manifestación do filandón. Nós estuvemos na misa maravillosa da Asociación do Virxen do Carmen, que foi oficiada por Monseñor Julián Barrios, que ali tuvemos a sorte de falar con el, que estaba tamén ese gran párroco Antonio Varela Arroeiro, que tamén fixo unha música presidente, Juan Alfonso Piña. Bueno, ali varios E a curas, conselleira de conselleira Pesca, Quintana. Rosa Quintana. Había tamén un coro, unha música cantada. Eu quería preguntarche, Foxo, como, porque creo que como está neste momento o folclore galego. Creo que no campo das gaitas hai cada ano un concurso das bandas de gaita ou de gaitas. Non sei tamén se hai un concursos corais, porque é moi importante. Tú fuche de qual era, Toxos, qual era da agrupación? Toxos, esa tan importante. Fálanos un pouco disso, porque é moi importante. Vas ir a Austria, unha das grandes forzas de Austria é en Salzburgo, toda en Viena, no Bran, non só no Bran, pero especialmente no Bran atrae moita xente por a forza da música. En Oviedo fai o Corte Inglés publicidade constantemente dos grandes conciertos que se celebran en Oviedo, Galicia. Dado agora temos a Cidade da Cultura, temos Santiago, temos as reales bandas de gante. Eu creo que estas cousas había que telas en conta para que nos demos conta da importancia do folclore, das corais e das bandas de gaitas. Como está isto, Foxo? Pois, eu empecé na Escola Provincial de Gaita de Deputación de Ourense fai 27 anos. Ourense tuvo, como acabamos de ver, unha importante tradición. Neste momento, ainda se sigue considerando Atenas de Galicia. Seu gaiteiro de Ventosela, no século XIX, foi un personaxe absolutamente coñecido, ganou centros de concursos en todas partes, levarnos emigrantes a Buenos Aires. Esa tradición, como todas as cousas, sabemos que Roma foi a capital do mundo, onde había mármol por todos os lados, sen embargo, quedou totalmente decaída nunha época. En Ourense non pasou o mismo, pero a nivel gaitas, sí que fai 25 anos, era das provincias onde menos, digamos, potencial había. Hoxe en día, pois, Ourense é un referente mundial. Eu fixen un libro que ten agora 35 anos de vida, está na sexta edición e foi traducido desde o inglés, o alemán, o francés, o xaponés, de tal maneira que a través da gaita pois, vendemos en Galicia. E o feito de que neste momento haxa 300 xaponeses estudiando os segredos da gaita en Tokio tamén é importante para Galicia. Entonces, como, digamos, a parte destes traballos de recuperación, pois editamos unha publicación neste momento, a máis importante, creo, a nivel científico do mundo, chamase o Anuario da Gaita. Carai, eso señalalo. Como complemento, digamos, dentro do noso traballo, tamén organizamos as bandas de gaitas en competicións. O certamen de bandas, sí, exactamente. Moi importante tamén. Exactamente. É dicir, unha serie de institucións, ese anuario que hai que facelo público, que hai esta investigación básica, investigación aplicada, que se vai facendo, todas esas producións que despois repercuten en Galicia, en España e no mundo, o certamen, é dicir, toda esta gama. Sabedes por onde os fan, que eu tiño ido moitas veces a transmitir ese acto, en Cabeza de Manzaneda, no alto de Cabeza de Manzaneda, te acordas, ali con aquel vento impresionante un ano, ou en Viana do Bolo, ou en Bóveda, outro que estiveron con vos, algún máis que me lembre. No alto, recordando, por tanto, a outro maravilloso poeta galego, no alto, cando el di: no vicarelo do bico do Brelo, no mesmiño vicarelo do bico do Brelo, usío no Boneira, dende o Caurel, dende o máis alto ali escoitaba a fermosura do seu pasariño que era o seu corazón. Escachafoulan as portas, ripan as tilas no teito, a música da gran banda de Foxo énchenos o peito. Moi ben, profesor. Gracias. Xa ves, oye, que aquí se inspiran, Bueno, xa nos fixeron señas, estamos chegando ao remate ao final. Como sempre digo, unha hora dá para isto, amigo Foxo, e ti desto sabes xa un rato largo. Unha vez máis, 1.000.000 de gracias por estar aquí connosco. Sabes que... Foi un placer moi grande terte de novo aquí para seguir potenciando unha das grandes obras galegas, unha das grandes producións como é o folclore galego, e ti és unha mostra non só galego e español, sino mundial. O próximo día estarás con teu fillo, Marco Foxo,
que xa estivo nunha ocasión, ou se repito, lle hubiera gustado estar aquí connosco, pero tivo un compromiso de última hora e foi enviable. Xosé Lois, algo máis que engadir por túa banda? Pois simplemente moitas gracias a Luis Rial por creer en Galicia da forma que crees e por transmitir esa vida espiritual e recordar tamén novamente, para terminar, a Manuel Muñiz, que despois dun ano do seu pasamento sigue sendo importante para Galicia, e recordar tamén esa asignatura pendiente que é esa rúa Manuel Muñiz en Santiago. Un aplauso para Manolo e para Foxo. Señoras e señores, punto e final, pero naturalmente o programa non pode finalizar sin canción. Pois vamos a finalizar con unha canción, unha cantiga que en galego, antigua tamén, é dedicada a todo o pobo de Galicia en honor ao noso apóstolo Santiago. E di así: eu caseime por un ano por saber que vida era. O ano vaise acabando, solteiriña que me dera. O ano vaise acabando, solteiriña que me dera. A miña muliña cando vai pro muiño, toda enfariñada, cheiña de frío e máis desillada. A miña muliña meteuse na cama. Solteira de vida, solteira, solteira de vida real. Quen de solteira me quite fai un pecado mortal. Quen de solteira me quite fai un pecado mortal. A miña muliña cando vai pro muiño, toda enfariñada, cheiña de frío e máis desillada. A miña muliña meteuse na cama. Señoras e señores, gracias por a súa atención e hasta o próximo día. Adiós, amigos, adiós. O ano vaise acabando, solteiriña que me